Fátima Sánchez, exalumna de Curtis, bióloga, gracias por estar aquí neste locus amenus de Santa Cristina, do Parque Xosé Martí de Santa Cristina. Bueno, pois chegou a facer unha serie de preguntas, sobre todo relacionadas co posinstituto, vale? O que recordas de colexio instituto, despois pasamos a falar de que nos contes un pouco como foi a tua experiencia na universidade, a posuniversidade, os Erasmus e os primeiros traballos, e, bueno. Quería preguntarche, cando decidiches os estudios universitarios que ibas a facer despois do instituto? Bueno, primeiro, gracias. Sinto-me, a verdade, moi halagada porque me entrevistes. E xa indo cara a tua pregunta, cando decidín eu eso, pois, no meu caso, creo que foi un pouco atípico porque o decidín cando era unha nena pequena, cando tiña 7 anos, escoitei o concepto de bioloxía en algún lugar, non recordo ben onde, non sabía o que era, pregunteille a meu pai, que andaba por ali, el deu unha definición, supoño que un pouco de perogrullo, o que sabía, porque el non é biólogo, ni moito menos, pero o concepto, eso de estudiar as cousas que están vivas ou que viven, pareceume fascinante. Eu dixen, pois eu quero dedicarme a isto. Dalí a efectivamente, estudiar bioloxía. Como recordas o primeiro ano da universidade? Porque é un ano de cambio importantísimo, despois de 6 anos nun instituto, chegar á universidade é outra etapa distinta. Como foi que recordas daquel curso? Pois eu tiña moitísimas ganas de empezar a carreira e entón empecé con moitísimo entusiasmo, pero é verdad que pasei a maior parte do ano chapando. Eu xa sei que moita xente neste ano ten ese famoso desmadre ou desfase. Eu, a verdade, non o tuve en primeiro, tuve no máis ben en segundo, terceiro. O primeiro ano, a verdade é que o recordo moito estudiar e chapar e habituarme á nova rutina de traballo, porque claro, é moito máis, non sei se máis intensa, pero cambia bastante. Sí, había parte teórica, parte práctica, a carreira de bioloxía ten moitas horas de práctica, de laboratorio, de campo e demais, entón a maneira de traballar era moi diferente, os profesores moi diferentes, os no instituto, así que eu a verdade é que o primeiro curso recordo como un ano bastante denso académicamente. E tiñas claro o que ibas a facer despois de rematar a universidade? Sí, naquel momento tiña moi claro. Eu naquel momento estaba empeñada e tiña clarísimo que quería ser investigadora científica. Entón sabía que despois de rematar o grau, que iba a facer un máster, que despois do máster que iba a facer un doutorado, que é cando realmente empezas a investigar. Falas de Erasmus. Como se xestou a túa estadía no estranxeiro? Porque coido que fixeches 2 estadías. Sí, efectivamente, pois a primeira foi a través do programa Erasmus, que ora non sei moi ben como está, pero naquela época podíase facer, e era o típico, de 2 semestres. Entón, ibas un curso académico completo. E iso xestionábalo a través da Oficina de Relacións Internacionais da Universidade e con unha persona de cada facultad, con un docente que se encargaba un pouco destes trámites. Eu, na miña experiencia, vin que os trámites non estaban nada estandarizados. En plan, cada estudiante que se iba de Erasmus tiña que facer un proceso prácticamente único e diferente. Era bastante caótico. Tiñas que buscarte mogollón a vida, tiñas que facer papeleos a última hora porque nunca te enterabas con antelación de que trámites tiñas que facer exactamente. Pero, bueno, non importaba. Naquela época todo era diversión. Porque o teu Erasmus foi onde? En Oslo. Sí, eu fun a Noruega. Sí. Por azar ou porque a túa facultade tiña convenios con esa facultade de Noruega? Claro, a facultade aquí na Coruña tiña un convenio coa Universidade de Oslo. Tamén tiña convenios con outros sitios. Que sucede? Que en moitos lugares tiñas que acreditar un nivel, non sei se B1 ou B2 de outro idioma. Pois se ibas a Italia, de italiano, se ibas a Portugal, de portugués, o que fose. E en cambio en Noruega só exigía un inglés. E eu naquela época xa tiña o certificado C1, entón dixen, pois voume a un sitio onde me chegue co inglés. E ademais naquela época, pois, Escandinavia parecíame moi exótico, tiña moitas ganas. Pero a seguinte experiencia no estranxeiro xa foi máis longa, non?
Sí, efectivamente. Eu cando acabei o ano de Erasmus, pois gustoume moito o estilo de vida de estudiante internacional e dixen, jope, pois se podo prolongalo, casi que quero prolongalo. Rebuscando, atopei a oportunidade de facer un máster en Copenhague. Aí cambiei de país, por suposto, e cambiei o que che falaba antes de especialidade tamén. E fixen un máster en Ecoloxía e Evolución. Me gustaría saber como valoras ti estas dúas experiencias no estranxeiro. No segundo caso foron bastantes anos. Como valoras ti esa experiencia a efectos do que eres ti agora, das túas posibilidades profesionais e a nivel persoal tamén? Claro, porque eu efectivamente fixen un máster de 2 anos en Copenhague, pero despois surgiu a posibilidade dun doutorado e quedei ali en Copenhague pois 4 anos máis de doutorado, un ano máis de, desempleo, non saber que facer coa miña vida e demais, pero ao final 7 anos en Dinamarca en total. Entón, claro, a experiencia foi moi distinta na fase estudiante que na fase doctoranda, porque na fase doctoranda xa eres un pouco como a persona pois adulta que ten un traballo, xa non é o mismo que cando eres estudiante, xa non tes o mismo estatus, digamos, no país estranxeiro. Entón, claro, esas dúas fases, como estudiante e como traballadora, influíronme de formas diferentes. Como estudiante, eu disfrutei no todo o 200%. O sea, a min encantoume ser estudiante no estranxeiro. Isto, evidentemente, para gustos, e quen vexa que o necesite, que lle podo enriquecer. A min enriqueceume moitísimo. Conocín moitísima xente, aprendín moitas cousas moi diversas e un pouco aleatorias. Aprendes dunha forma moi pouco sistemática, porque depende de con quen te atopes, depende de onde acabes vivindo, depende das veces que te tes que mudar de un piso a outro, e entón a min pareceume moi estimulante. E agora mesmo en que estás a traballar? Ahora mismo estou traballando nunha empresa de genómica aquí no Concello de Oleiros, está en Perillo, e chamase All Genetics. Planes a corto, medio prazo? Pois mira, eu volvín a Galicia e estou moi contenta de ter volto, a verdade é que volvín porque quería volver, non porque me vise así nunha situación sin alternativas. Sí, creo que volvín conscientemente, querendo volver. De momento estou moi contenta aquí. Sí que é verdade que a nivel profesional creo que me gustaría cambiar un pouquiño de ramo. Creo que me gustaría facer algo un poquinho máis social. Creo que a parte dos traballos máis científico-técnicos, pois xa vin, xa experimentei, aprendín moito, pero ahora creo que me interesa facer algo máis social. Cando e como, ainda está por ver, pero aí vamos. Che parece que Galicia é un sitio axeitado para emprender unha vida profesional no teu eido da bioloxía, profesional e tamén familiar? A ver, eu creo que en canto a calidade de vida aquí non nos podemos queixar nada. Que pasa? Que os recursos para según que profesións son moi limitados. Eu conozo moita xente que estaba facendo investigación fora ou que está aínda que quere volver e non pode, porque non hai recursos para facer carreiras de investigación. A nivel de profesión científica fora do que é a investigación académica, algunhas cousiñas hai, pero tampouco é o eido profesional máis rico en Galicia, desde logo. Eu tuve moita suerte, en canto volvín, ás poucas semanas de volver, pois chamaronme desta empresa que necesitaban alguén co meu perfil, e a verdade é que para min foi todo rodado, así que tampouco che podo contar unha historia de non te veñas a Galicia, que todo é un desastre, que todo é paro, que non sei que. No, no meu caso, ao contrario, eu, sin buscar o traballo, apareceu, unha experiencia moi boa, ademais acabei, traballando nun sitio maravilloso. Pero claro, non sei se isto aplica a todos os ramos profesionales. E ti pensas que deberíamos, Galicia en particular, ou o noso país en xeral, apostar por o retorno de talentos que tiveron que irse ao estranxeiro fai anos, ou incluso fichar a talento estranxeiro, ofrecerlle esa posibilidade de, todas as posibilidades de vida que ofrece Galicia, por exemplo? Home, a ver, a resposta fácil é que sí, pero é que creo que hai bastantes matices, no sentido de depende do que moitos deses profesionales valoren tamén.
Evidentemente, se ti o que valoras é pois, ter unha carreira meteórica con moitísimos desafíos, moita adrenalina, moita estimulación, estar en contacto con moita xente moi diversa, ademais, tal vez Galicia non sea o mellor sitio, porque non ten unha rede tecnolóxica, científica, super desarrollada en comparación con outros lugares. Pero claro, se queres ter unha vida equilibrada, onde teñas contacto pois co territorio, coa naturaleza, onde o ritmo de vida sea un pouquiño máis lento que ao mellor en capitales europeas e demais, pois claro, Galicia é maravilloso. E se ademais hai algunhas oportunidades de facer cousas científicas ou do eido que sea, pois genial. Eu creo que aquí o problema está en recursos económicos. Ti sabes que se están viñendo a vivir non só a Galicia, sino a outros sitios máis tranquilos con moi boa calidade de vida en España polo clima e por outras razóns profesionais que poden teletraballar, é dicir, que gozan, disfrutan da calidade de vida que este país lles pode ofrecer, pero siguen traballando para unha empresa en Alemania, en Estados Unidos ou en Xapón. Sí, eu, de feito, teño algúns amigos que fan eso. Eu aí teño conflitos internos, non sei moi ben que pensar. Por unha parte, pareceme un pouco desleal. E xa non me refiro solamente á parte fiscal e a donde pagas impostos, que eso, bueno, tamén pode ter aí os seus trucos, pero non sei, eu vexo máis como se me veño a vivir un sitio é para estar plenamente nun sitio. Exactamente, con lo bueno e con lo malo. Pero claro, eso xa depende, pois eso, do proxecto vital de cada quen. Eu aí non me meto. Pero bueno, claro, tamén está moi vinculado a profesións altamente especializadas, moi técnicas, quero dizer, unha persona pois, que se dedica a un oficio práctico, ao mellor non pode facer isto, non? Pode facer, pois, eu que sei, un programador informático ou un diseñador gráfico, ou, sabes, como estas profesións así máis especializadas, máis técnicas. Entón, bueno, a ver, cada un que lle guste, eu personalmente son máis partidaria de ser parte do lugar onde vivo. Bueno, por último, para rematar, te atreverías a darlle 2 ou 3 consellos, ou os que estimes oportunos, os que se che ocorran, a un rapaz de 17 anos que está, bueno, a piques de rematar o bacharelato e que vai a ir para a universidade para o curso que ven? Ui, é difícil dar consellos, porque claro, todo se basa moito na experiencia que ten cada quen, non? E entón, o que me serviu a min, pois ao mellor non lle sirva a outra persona, pero bueno, a ver, eu diría que pode haber 2 cousas así importantes. Unha delas é autoconocerse. Eu creo que invertir moito en autocoñecemento. Nunca é traballo nin esforzo perdido, porque ao final o autocoñecemento eu penso que está na base de saber procurar o benestar. E se ti conoces ben a ti mesma, a ti mesmo, tamén vas a ter ferramentas para conocer ben aos demais. E entón vas ter relacións máis fluidas, máis fáciles, máis agradables. Entón, eu creo que é super fundamental conocerse ben a un mesmo. O que che presta, o que non che presta, o que che gusta, o que non che gusta, como reaccionas ante distintas circunstancias. Eu eso, ojalá o soupera aos 18 anos, honestamente. Despois, outra cousa, eu creo que tamén importante é aprender a dar e a recibir axuda. Que se te ves en circunstancias complicadas, porque estas cousas pasan e suceden na vida, que sepas pois, que apoios tes, que fontes de apoio tens, pois pode ser familia, amigos, personal sanitario, pode ser os recursos que sean, pero saber que están aí e se te ves nunha circunstancia complicada, pois non ter vergonza a pedir axuda e decir, oye, mira, a min isto ahora mismo sobrepásame, como se me pode axudar, como podo facer eu para salir desta. Porque unhas veces tenche que axudar a ti, pero noutra ocasión eres ti o que axuda. Entón, eu penso que formar parte dunha comunidade, dun tejido social, tamén implica eso. Axudar e ser axudado. Bueno, pois moitas grazas polos consellos, Fátima, e tamén por a entrevista esta tan maravillosa. Así que, bueno, pois nada, eu che desexo o mellor, bueno, unha
me apetece moito saber dos alumnos e o feito de saber que estabas por aquí pois me deu a idea de, bueno, pois a primeira entrevista que vou facer a ex-alumnos sobre, bueno, como transcurre a súa vida, pois pensei en ti e así que moitas gracias por concederme este privilexio. Bueno, non, moitas gracias a ti por entrevistarme, que xa te digo que estou, en fin, halagadísima e nada, eu todo o que sea compartir experiencias e aprender uns dos outros e das historias que nos van contando os demais, pa diante, encántame todo isto.